réxime de... o que despois vai triunfar, o réxime de Franco, e deixanos sin soldo desde 1937 ata 1948, el non volve cobrar nada. E por eso que a familia foi vendendo. De feito, antes dicíades que algunhas das propiedades que salen no libro hoxe son de, a maior parte deles son de xente particular. Dona Eladia, a nai de Otero Pedrallo, ten que empezar a vender porque non hai de que vivir. Son moitos anos, 3 adultos, sin un soldo. A vegetación ía cobrindo as lousas do mirador. O lugar da Fonteliña non estaba habitado por veciños desde facía moitos anos. Voltárase un montón de bodegas, palleiras e casoupas esmorenadas. A seara seguideslle chamando seara? Sí. Pero o mirador está moito máis para baixo. O mirador é aquí que hai alá no Cabo do Palleiro. Hai unhas lousas. Sí. Sabemos ir, eu a miradores pero... Polo camiño paran nunha taberna, que seguramente tamén existiu, bebe non sei cantas cuncas de viño e come latas de sardiña e limpas así, non? Baixa, vende o peixe e volve subir. Polo camiño, faiselle noite ou empeza a chover ou non sei que, entón decide que se vai refuxiar no muiño do Ruzo. E cando está a porta do tal muiño, dalle a sensación que ali hai alguén. Entón, outra calquera teria dito, hai un mendigo, un ladrón, eu marcho, non? Pero le digo, este é... E nisa raiola de 12 sensacións chegou como levada da mau aos muiños do Ruzo, unha morea temera e un baixo pranto de augas. Ela sabía que había un coarto inda traitado, a cougos a según se decía, ás veces, de mendiños e raposeiros, e cansa, pro máis que cansa, obedente a unha arelanza, vagoenta e teimosa como a néboa, entrou no buraco e deixouse cair. Nas lousas de pedra estrábase unha carreta de fentos, murchos cecais, e no ambiente marcábase un recendor de allo, tabaco, viño, corpo sudado. O nome de lugar que ten que ver con altura, Albeiros. Albeiros. Vale, e mesmo Trasalba. Eu nalgún sitio lin, e Otero xogaba a veces con iso, que Trasalba significaba detrás do alba. da alba. Trasalba significa detrás do alto. E alba é igual que os Alpes. Os Alpes tamén significan altura. E Trasalba é o que está detrás do alto. E se vos fixades, todo isto é o baixo. Por eso Trasalba debemos escribir sempre con B, non con V. Aí, Aí escribe con B. Nosotros Hai xente que escribe con V. Bueno, aí abaixo está escrito con V. Con V con B. Ben, pois, Otero a veces, nas novelas, el di que a acción, que a historia... E o diñeiro, segundo Otero, crea tensións entre os veciños, querer máis, querer menos, ter máis. Entón, cando chega a tenda, cando xurde a necesidade de comprar. Antes cambiábanse as cousas ou cada casa era autosuficiente. E isto tivo que ser a primeira tenda de Trasalba. E nos camiños da vida, nesa novela que eu vos dicía que está ambientada aquí, seguro, describe esta casa e eu o día que me puxen aquí co libro a lela e o ver a casa vamos, non omite detalle, non sei como sería por dentro, porque tamén fala por dentro.